Nunha economía como a nosa, nunha economía como a galega, somos conscientes das dificultades dos pequenos e medianos empresarios que son a maioría para desenvolver e para implantar programas de prevención. En este sentido, ademais da labor incalculable que se está a facer dende a Confederación de Empresarios de Galicia, o labor do ISGA cobra tamén, se mo permitides, unha maior dimensión a través pois desa colaboración estreita que temos cas asociacións empresariais e sectoriais, precisamente para impulsar e canalizar a formación e a información nestas empresas tan pequenas ao este respecto. Concretamente, nos primeiros 6 meses deste ano, temos desenvolvido máis de 240 actuacións específicas dentro do Plan de Prevención para Autónomos. E, ademais, o pasado mes de marzo, e de acordo con os objetivos do Plan Estratégico de que falaba antes, pusemos a disposición de todas as empresas galegas unha ferramenta pioneira na nosa comunidade, que é unha calculadora dos custos da sinestralidade. Unha ferramenta totalmente confidencial para os empresarios que a usan, que permite ás empresas comparar o custe da implantación das medidas de prevención co custe que tería un accidente laboral. Con esta calculadora, de alguna maneira, evidenciamos o erro da concepción de que investir en prevención de riscos é un gasto superfluo e prescindible, ou que careza de alguna maneira de valor engadido. E enfrontamos, tal e como se abordou nesta xornada, os custes da non prevención fronte aos custes, aos beneficios da prevención.